O Consello Regulador da DO Rías Baixas e a Consellería do Medio Rural apostan por concienciar os viticultores das vantaxes de contratar seguros agrarios para asegurar as súas colleitas ante as posibles inclemencias meteorolóxicas. Que aínda que porque en este ano en Rías Baixas ha sido, creemos que un ano moi bo en cuanto a produción e que poda parecer que non é un ano apropiado para venir a promocionar os seguros, pensamos que nestes momentos cando é máis importante venir a decir que un seguro agrario é como unha necesidade para asegurar unhas rendas dignas, que polo tanto, aínda que se poda ter un ou dous anos moi bos e non haxa pérdidas, o que estamos seguros que en un período máis longo de 10 ou 12 anos, seguro que algunha inclemencia meteorolóxica adversa van a ter perdas. Isto é unha forma non de compensar o 100% da produción, pero sí de manter unhas rendas dignas que lle permita continuar con súa actividade o ano seguinte. A charla correu a cargo de Ramón Martín, director territorial noroeste de Agroseguro, que agrupa a 22 empresas aseguradoras. Segundo explicou, o seguro do viñedo foi recollendo co tempo numerosas achegas do sector, ofrecendo moitas posibilidades para axustar o contratado ás necesidades reais. Que los seguros de rendimiento suponen pues prácticamente un todo riesgo climático, y los seguros que se contratan en primavera, pues siendo seguros también con un nivel de riesgos y de garantías muy amplio, pues ya son seguros que tienen un poquito más limitadas sus garantías. Pero tanto los seguros de primavera como los seguros de otoño, los daños a consecuencia de los pedriscos, de las heladas y de un grupo de riesgos que llamamos excepcionales, que son pues la inundación, la lluvia torrencial, la lluvia persistente, el viento y la fauna, están cubiertos en los dos seguros. O custo medio dos seguros vitivinícolas ronda os 200 euros por hectárea. Así as cousas, apuntan a que existen numerosas subvencións das administracións, tanto Xunta como Estado, para axudar ao agricultor a facer fronte. El coste total del seguro puede estar en torno a 250 a 270 euros por hectárea. Si ahí descontamos un 40 o un 50% de subvenciones, que es fácil, muy fácil que se pueda aplicar el viticultor, pues estamos hablando de un coste de viticultor entre 150 y 300 euros por hectárea aproximadamente. No obstante, como estamos en Pontevedra, en Rías Baixas el seguro sale más económico, más barato, y ello es debido a que, evidentemente, los riesgos tanto de pedrisco como de helada, que son, digamos, que los riesgos estrella que tiene el seguro agrario, pues aquí lógicamente pues tienen una ocurrencia menor, una probabilidad menor de ocurrencia. Este ano a Xunta incrementou a súa partida orzamentaria por os seguros e está xustamente nos 5 millóns de euros, non? Aquí o Ministerio, a través da Entidade Nacional de Seguros Agrarios, establece unha serie de subvencións en función dos módulos, por lo tanto non é fixo, e a Consellería do Medio Rural digamos que incrementa a subvención e compensa un pouco a subvención do Ministerio. Deste xeito, o viticultor aseguraríase unhas rendas dignas ante calquera imprevisto que puidera xurdir, maioritariamente os relacionados coa meteoroloxía. Que hubo moitísimos danos e por eso é un pouco por lo que por la promoción destas medidas, un pouco para dar contestación a toda os danos, a todas as inquedanzas dos viticultores das distintas denominacións, que argumentan en moitos casos a falta de adaptación dos seguros á realidade de Galicia, o descoñecimiento das líneas que se poden contratar, e por eso estamos un pouco aquí para intentar clarexar. Si estamos hablando de que el aseguramiento medio está en torno a 9.000 kilos por hectárea de albariño, por ejemplo, ¿no? El albariño en el seguro está el precio por kilo de uva a 1,20, 1,30 euros por kilogramo, pues estamos hablando de asegurar 10 o 11.000 euros por hectárea y estamos hablando de un coste a cargo del viticultor que no llega a 200 euros o 150 euros. Hombre, yo creo que esto es como todo en la vida, ¿no? El seguro nos puede gustar más, nos puede gustar menos, pero se ofrecen muchísimas posibilidades de poder adaptarlo. O que detectan é que existe un importante descoñecemento das vantaxes que traen consigo os seguros agrarios. Por iso as administracións e os consellos reguladores están a facer un labor de difusión para que o viticultor poida decidir se asegurar ou non a súa colleita tendo toda a información precisa. Al menos que no haya nadie que no esté informado. Después, lógicamente, las decisiones de cada uno para cada una de las explotaciones, pues las toma cada cual y cada cual pues tiene que elegir, lógicamente, las opciones pues que más le gusten. Pero sí, tenemos que seguir trabajando en ello para hacer llegar la información del seguro, entiendes, a todos los viticultores. Después, pues sí nos gustaría evidentemente que el aseguramiento en Galicia, que lo tenemos en torno a un 25, un 30% de la producción que está lógicamente entregada a las DOs, pues claro que son cifras importantes de aseguramiento, pero evidentemente nos queda pues muchísimo camino por recorrer. A contratación destes seguros é moi sinxela. O interesado poderá dirixirse a calquera das 22 compañías que engloba Agroseguro ou ben consultalo directamente co tomador co que trata o resto das súas pólizas. Tamén poderá conseguir información na Xunta ou nas delegacións do Ministerio de Agricultura.